Bueno, vamos a empezar presentando a los jugadores de los equipos. Empezamos con el equipo de este, con el doble cero, Andrés. Con el cero, Martín. Con el número 1, Aire. 2, Diego. 3, Steven. Número 8, Fede. 10, Canal. Número 13, Fernando. Y el número Ríos. 33, Alfonso. Y 60, Vidal. Entrenadores, Iván y Luis Cocoso. Necesitamos el apoyo, amigos y amigas. Ese día hay que estar ahí, al máximo. Comencemos. Iker Fariña. Con el número 7, Pera León. Con el 11, Fernando Fariña. Con el 14, Rafa Dios. Con el 15, Mateo del Pozo. Con el 16, Bruno López. Con el 17, Daniel Chardín. Con el 23, Ramón Tocador. Con el 26, Franco Poderoso. Con el 29, Tomás Torres. Con el 33, Martín Rodríguez.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, terra que che dá tempo de lecer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta. Porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
¿Vas mirando por aquí? ¿Cómo que está bien? Ahí. ¿Aquí te molesta? ¿Cómo? ¿Aquí te no te molesta, no? No, no. ¿Puedes dejar bajar la chaqueta atrás? Por si acaso por el trípode. Sí. Ah, vale. Para arriba, para abajo. Nosotros ayer también nos levantamos. Una la mano. Están en el medio tiempo y paré aquí a escogieron en el estoy en el medio.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben.
Vamos,
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.